todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desprazámonos ata o país veciño para visitar a súa rampa Boticas. Cun total de 96 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Martín Villar, piloto no Campeonato Galego de Montaña e pertencente á escudería Buxa Motor Poio. Boas, Martín, que tal? Hola, moi boas tardes, que tal? Bueno, para comezar, poderías falarnos un pouquiño da tua barqueta? Bueno, pois a miña barqueta é unha barqueta do ano 2009, que comprei nova. Nada, está todo máis ou menos como estaba, con motor K6, Suzuki K6, algo feito, e do resto, nada, revisións cando toca, e nada máis, todo igual. Vale, tras varios anos correndo, este ano fixacheste coa agrupación 7. Gustaríache volver a ganar ou xa te conformas? Home, nunca se pode conformar sempre hai que aspirar a algo máis, pero bueno, está moi ben porque, oye, este ano pois saliu todo redondo, non tuvemos ningún golpe, ningún percance, entonces, pois nada, todo correcto. A pena é que non haxa máis competitividade, o sea, que non haxa máis inscritos na Copa esta CM, na clase 7, pero bueno, é o que hai, esperemos que po ano, non sei se seguiremos con este coche ou cambiaremos, bueno, ainda non temos a cousa clara, pero bueno, se seguimos, espero que veña moito máis. Vale, se non for o BRC, con que vehículo che gustaría correr? Unha norma. Sin duda. Sin duda, unha norma con motor, de que sea con motor de moto. Bueno, pero sempre levo 20 anos, sempre tuve unha aspiración de correr un rally. Teño a cousa eso de correr un rally, pero bueno, nunca se deu un coche ou ter un coche de rally, nunca. Pero bueno, non será tarde, ao mellor, a ver. Vale, xa que tamén corres en Portugal algunha proba solta, gustaríache deixar a terriña e correr o campeonato portugués completo? Por gustaríame correr todo, pero bueno, non se pode nin económicamente nin por tempo. Está claro que aquí en Portugal é espectacular, correr aquí en Portugal é unha pasada, a seguridade, todo, pero bueno, caro, para vir correr aquí é caro, a verdade, as inscripcións son máis caras, pero bueno, a terriña é terriña, ali polo menos está na asistencia, conoces a xente, saludas, que é máis importante das carreras, para min ahora mismo é eso. Vale. E poderías dicirnos para ti cales son as diferencias máis marcadas que ves entre correr en Galicia e Portugal, tanto para ben como para mal? As diferencias nas probas, disnos? Sí. Nas probas hai seguridade, como el día e la noche, vamos, seguridade. A verdade, pois teño un parque automobilístico en Portugal que é espectacular, xa ves a inscripción que hai aquí en Boticas, non? Con todo o que hai, que tanto en turismos como en barquetas, en monoplazas, bueno, espectacular. Hai diferencia nese sentido. Despois, a hora de correr, aquí tamén corren, pero bueno, en Galicia tamén corremos moito. Vale, agora un poquinho de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo típico da túa zona que digas ti, pois este sitio dedes que velo sí ou sí, algunha festa, algo? Home, Cortegada hai que ir por obligación. Eu son dali, a verdade temos un balneario, unhas augas moi boas para o corpo, a zona do río Miño, pois é moi chula, ainda que vivo en Vigo, pero xe digo, a terriña é a terriña. Vale, xa para finalizar, a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter a saúde mental no mundo dos rallies e da automoción? Eso é o máis importante de todo. Mentalmente tes que estar preparado e tes que saber o hasta onde tes o teu límite e despois, sobre todo, o comportamento ante os compañeiros e todo. A cabeza é fundamental para estar sentado nun coche destes. Tens que ter un pouquiño de sentido e de, bueno, facer as cousas ben. Polo menos tratar de levar ben con todos e de que a cabeza che respete. Vale, algún saúde, algún agradecemento, algo que queres decir? Agradecemento, en primeiro lugar, pois xa que vin son da escudería de Buxa Motor Poio, pois a miña escudería, porque xa levo uns anos con mí, Fabián, Esperón, moi boa xente. En segundo lugar, pois, oye, como non, a miña asistencia, sabes, familia todo, amigos, foi un ano para eles tamén estresante, sobre todo para a miña muller e as miñas fillas, pero bueno, logramos facer o que pretendíamos, e nada máis. Despois, bueno, pois algún patrocinador que hai por aí que me bota un cable e nada máis, e sobre todo, bueno, a xente que está nas planetas, que sempre é un placer cando baixas, pois que te saluda, te anima, e bueno, a verdad que moi contento e moi feliz de ter toda esa xente. Vale, pois nada, moitísimas gracias e moita sorte. Nada, moitas gracias a vos e enhoraboa polo programa e todo. Gracias. Veña, chao.